Situémonos no ano 1890. O músico Pascual Veiga, que ademais de ser un grande da música galega, coñecémolo probablemente todas e todos por unha peza que temos que nos emociona cando a escoitamos, a Alborada, ou que temos tarareado ou mesmo cantado, mais é un músico de amplo alcance. É un dato menos coñecido é que levaba a sección de propaganda do Comité Regionalista da Coruña. Por tanto, ele é unha persoa claramente vinculada aos afanes dignificadores na cultura e tamén na política, aínda que o eco fose moi limitado, vinculados, como digo, aos afanes rehabilitadores e dignificadores sempre da cultura galega. Pois ben, en 1889, por tanto, un ano anterior, o Orfeón número 4 da Coruña, que el dirixía, fora premiado na Exposición Universal celebrada en París. Subliño Orfeón número 4, o cal significa literalmente que había 3 Orfeóns máis na Coruña. Isto dá idea dunha vida cultural intensa e moi significativa no terreo da música. Pois ben, como director deste Orfeón número 4, el diríxese a Eduardo Pondal para que lle escreva e lle envíe unha letra con vista a ser a letra do himno galego. Todo isto ao beiro ou dentro de un certame musical convocado por este Orfeón, onde habería naturalmente concurso de máis elementos. Pondal envíalle axiña a letra, aínda dentro do coñecido costume do escritor de corrixir e ultracorrixir e de revisar constantemente os seus poemas ou os seus textos. Pero esta dilixencia, esta presteza do escritor de Pondal en enviarlle a letra é moi significativa, porque revela que o escritor concorda plenamente coa idea e decátase da importancia de que exista un himno para Galiza. Nos manuscritos vai aparecer claramente esta expresión, himno a Galicia. Na terminoloxía do certame musical aparece a expresión marcha regional gallega. Temos que entender sempre esta terminoloxía, sempre dentro do ano, claro está, do contexto histórico en que se produce. Tamén temos que lembrar que por que Pascual Veiga se dirixe a Eduardo Pondal, porque era o bardo, o poeta por antonomasia. Rosalía de Castro falecera 5 anos antes, en 1885, e Curros está en Cuba. Por tanto, daquela tríade ou daquela xeración Pondal vai ser Pondal o máis lonxevo, porque morre xustamente neste mes de marzo do ano 1917, e o seu nome estaba claramente consagrado dentro da minoría, que estamos a falar sempre dunha minoría sensible e activa a prol do galego e da cultura galega, e en condicións moito vixiadas e en condicións de nula protección política.